Os veciños de Castro Verde verán renovado e ampliado seu centro multiusos situado a carón do centro médico da Vila. A Deputación aporta o Concello máis de 300.000 euros para que poda cometer a súa reforma e gañar así un importante espazo público sociocultural no municipio. O acordo foi selado este martes no Concello entre o presidente provincial e o alcalde coa asignatura dun convenio e esta aportación supón a metade do investimento, o cual quer dizer que o Conceito en fai un esforzo importante aportando outra, a outra metade e a suma desta colaboración fai posible e, que este Bueno, este, este proxecto de máis de 600.000 euros posea unha realidade aquí en Castro Verde, próximamente, como acaba alcalde, porque se vai licitar en breve. Ademais da chega para as obras, a institución provincial custeou a redacción do proxecto con máis de 17.000 euros e creo que non é só en Castro Verde, é unha boa xestión na provincia de Lugo da cal estamos agradecidos. E eu alegro -me. esta obra vai se contratar próximamente, no próximo mes, pasado mañá é o último día para as empresas para presentarse a esta obra, esperemos que todo vaia ben, que siga o seu cauce, e unha vez máis, pois, os veciños tamén podamos todos disfrutar próximamente desta obra. O máximo mandatario provincial, acompañado por deputados provinciais e membros do goberno municipal, visitou o actual inmoble que, tra la reforma, aumentará unha planta e que contará cun novo edificio aneso conectado, tal e como se pode ver nesta imaxe. Tomé dixo que este será un dos maiores investimentos que fai a institución en Castro Verde desde o comezo do seu mandato, despois da apertura do Centro de maiores do Castro que está a dar un importante servizo no municipio. É un gusto vir, como digo, a Castro Verde, para formalizar novos investimentos que mellorarán de xeito importante os servicios públicos que ven prestando o Concello aos seus veciños e ás súas, súas veciñas. Con esta actuación, os veciños poderán desfrutar dun centro sociocultural moito máis grande con varios locais para os colectivos do municipio e que ubicará a Biblioteca Municipal e Almacéns. Tamén se construirán novos aseos e un ascensor para comunicar a nova planta.